Saúdos, boas tardes. A guerra en Irán sacode a economía mundial e impacta no peto dos galegos. Acender a luz, encher o depósito do coche ou facer a compra vais a encarecer máis co ataque á reserva de gas máis importante do planeta, a de South Pars. O gas disparouse hoxe un 25% e o petróleo supera os $116. A Unión Europea busca medidas para frear os prezos. Ás portas da guerra, en Chipre, están os 200 tripulantes da fragata española Cristóbal Colón con base en Ferrol. Esta mañá mandaban esta mensaxe ás súas familias. Un abrazo muy fuerte a nuestras familias porque sentimos muy cercano su apoyo ahora mismo que estamos proporcionando defensa al territorio europeo. E Pedro Sánchez escúdase no non á guerra para anunciar dende Bruxelas que non vai presentar presupostos este ano. Vamos a poner todos los recursos del Estado para responder a los efectos económicos y sociales de esta crisis. Y posteriormente podremos hablar de los presupuestos, pero el Gobierno de España está en esto. En Lugo, a policía busca o autor dun disparo que deixou ferido un home en plena rúa. Foi no medio dunha disputa entre familias a plena luz do día. Varios viandantes presenciaron como a liorta iba gañando en intensidade. Este xoves é festivo en Galicia porque celebramos o San Xosé, o Día do Pai, e nós quixemos renderlles homenaxe trasladándolles as mensaxes de agarimo que nos deixaron os seus fillos. Estou moi agradecida de que sexa o meu pai e o mellor. Ensínanos valores fundamentais na vida. Le quiero mucho y que gracias por siempre ayudarme a entrenar y todo. Ya, se me sale la lágrima. Nos deportes, o Celta conta en horas o encontro decisivo para a continuidade en Europa League. Vexan como estaba a media mañá o punto do encontro do celtismo en Lyon. Máis de 3.000 seareiros apoiarán os de Giraldez para superar ao Olympique nesta eliminatoria. No tempo, neste xoves festivo podemos aproveitar a tarde, van ir entrando nubes dende o sur, pero de momento apenas as veremos. Ademais, o inverno despídese con temperaturas primaverais. É 19 de marzo e España segue sen presupostos. Pedro Sánchez evita poñer data para presentar as contas. Escúdase na guerra para xustificalo, di que o non á guerra é a única prioridade. María Cheda. Si resgárdase a Moncloa Marta Darriba na guerra para un novo incumprimento. Primeiro, dixeron que presentarían os presupostos a finais do ano 2025, despois no primeiro trimestre do ano 2026 e agora directamente xa non hai data. Ademais, engade a ministra Montero que non os porá sobre a mesa ata que non acade os apoios necesarios. Isto está provocando duras críticas dende o Partido Popular porque a día de hoxe seguimos sen medidas contra a guerra, haberá que agardar ata mañá e a día de hoxe co terceiro ano prorrogado dos presupostos. Escoitamos a xustificación de Pedro Sánchez. Vamos a poner todos los recursos del Estado para responder a los efectos económicos y sociales de esta crisis. Y posteriormente podremos hablar de los presupuestos, pero el Gobierno de España está en esto, en lo importante y en lo urgente. Pedro Sánchez facía estas declaracións en Bruxelas. Alí reúnense os líderes dos 27 países da Unión. Buscan medidas para frear a escalada nos prezos da enerxía. María. Sí, a crise en Oriente Medio irrompe con forza na axenda europea e muda por completo o guión deste primeiro cumio tralo estalido da guerra en Irán. O prezo da enerxía convértese no eixo central do debate entre os 27. O presidente do Consello Europeo, Antonio Costa, aposta por reforzar a produción propia para garantir a estabilidade e así di avanzar cara a unha maior autonomía enerxética. Tamén a xefa da diplomacia europea, Kaja Kallas, e o presidente francés, Emmanuel Macron, reclamaron aquí en Bruxelas frear esos ataques ás infraestructuras enerxéticas porque advirten de que a partir de agora as consecuencias na escalada de prezos serán aínda máis graves. Agora mesmo tamén está participando neste cumio o secretario xeral da ONU, Antonio Guterres, que está compartindo cos líderes europeos un almorzo para analizar, entre outras cousas, a situación do Estreito de Hormuz, clave para o suministro mundial de petróleo.
A Unión Europea mantén contactos diplomáticos con Irán, confirmouno a alta representante para Asuntos Exteriores. Está claro que necesitamos sair desta guerra, non unha escalada, di Kallas, e que os 27 coinciden nunha mensaxe. Desescalade rapide. Ten que ser unha desescalada rápida, pide Macron. Energiepreise in ganz Europa. Porque os prezos da enerxía están disparados en toda Europa, sinala o alemán, e contra iso España propón reforzar as políticas verdes. O debate está aberto. Hay gobiernos que están utilizando esta crisis, esta subida de los precios de la electricidad, para poner en solfa, poner en cuestión y tratar de debilitar las políticas climáticas. Sánchez e Merz encontráronse por primeira vez tralo desencontro porque o chanceler non defendeu España diante de Trump. O bache semella superado. El gobierno alemán decirles que tenemos la mejor de las relaciones. Co alemán tamén se reuniu Núñez Feijóo, está en Bruselas celebrando os 50 anos do Partido Popular Europeo. Os seus colegas da Unión transmitiulles isto. No podemos confundir el gobierno de Sánchez con España. Di que os socios europeos están preocupados polas medidas que aproba o goberno español, especialmente neste momento de tensión bélica. Se incrementará la alerta antiterrorista. Y en un momento como el que estamos viviendo, el efecto llamada de una regularización es una auténtica temeridad. O ataque ao xacemento de Pars no Golfo Pérsico fixo saltar todas as alarmas porque ali está a reserva de gas máis grande do mundo. Ten 36 millóns de metros cúbicos de gas, que é o 20% das reservas do planeta. Para que vostedes se fagan unha idea, podería suministrar a todo o mundo durante 9 anos ou a toda Europa durante un século. Está entre dous países, Irán explota o sur, Qatar o norte. Por iso o ataque enfadou as autoridades cataríes, aliadas dos Estados Unidos. A escalada bélica ocasiona un tremor en todas as bolsas. Levanto da mañá en perdas, tamén no parqué madrileño. O selectivo IBEX 35 nestes momentos cae case 3 puntos, cotiza xa por baixo dos 17.000 enteiros. E temos xa outra consecuencia práctica da guerra. O gas en Europa dispárase un 25%, ímolo notar tamén no peto, na calefacción e na auga quente se usamos gas natural ou propano, pero tamén na luz, porque moitas centrais eléctricas usan o gas. Tamén se vai ver afectado o transporte e a industria, así que a cesta da compra vai seguir subindo. En Italia os condutores van pagar o carburante 25 céntimos máis barato. O goberno rebaixa o prezo. Javier Romero, máis detalles. Sí, o goberno italiano tamén decidiu tomar medidas urxentes a través dun decreto lei que permitirá esa reducción de 25 céntimos por litro para aliviar deste xeito o impacto económico da suba nos prezos. A rebaixa será temporal e durará uns 20 días. Afectará tanto a gasolina como ao gasóleo e, ademais, o Executivo prevé axudas específicas para sectores como o transporte, moi afectado por esta situación, e tamén anunciaron medidas para evitar a especulación. Caso ben diferente ao de España. O goberno non vai tomar aquí medidas xeralizadas, senón que atenderán a diferentes sectores. Serán medidas de carácter fiscal, enerxético e social. Paquete estructural en relación con la regulación, con las infraestructuras, con todo lo que tiene que ver con la parte energética de forma clara. Y luego, medidas urgentes, medidas coyunturales que fundamentalmente persiguen ser capaces de aliviar la presión sobre la renta de las familias y de los hogares y también del tejido productivo. Os transportistas din que as axudas que mañá van a aprobar chegan tarde. Neste contexto de suba desorbitada dos carburantes, as petroleiras lánzanse a competir entre elas para ter a mellor oferta. Os carburantes non dan tregua coa maior suba en 4 anos. Enchía sobre 84 euros máis ou menos e agora lévame sobre 137, 140 euros. Subiu sobre todo o gasóleo, esta semana outro 11% e case un 30% no que levamos de mes. Non o doble de todo, pero non lle falta moito. Co litro rozando os 2 euros na maioría das gasolineiras hai preocupación entre os condutores. Algúnha medida tenen que tomar porque isto o que vai facer encarecer todo. Que non é solamente o combustible, é que detrás do combustible vai o supermercado, o consumo en general.
E hai marcas que comezan a anunciar descontos ante a situación actual, como duplicar as bonificacións para clientes habituais. Yo tengo la luz y lo que es el repostaje de combustible lo tienes y te aplican un tanto por ciento de descuento. Descuento 5 céntimos por litro, me parece que llevan. Ese o impacto económico é para calquera condutor moito máis pros transportistas. Somos o gran peto de recaudación. Destos 50 céntimos que basicamente subiu o gasóleo estes últimos días, o goberno metese 10 céntimos no bolsillo de IVA directamente. Por lo tanto, en Galicia, así a grosso modo, en este mes vai a recaudar uns 3 ou 4 millóns de euros simplemente do transporte de mercadorías a maiores. Din que as rebaixas fiscais chegarán tarde e estudan deixar de prestar o servizo a aqueles clientes que non lles paguen o sobrecusto actual por facer o transporte. Tamén están pendentes de cada movementos que teñen unha hipoteca. Hoxe o Banco Central Europeo deixou os tipos de xuro no 2%, pero máis que a decisión doxe, o importante é cara a onde evolucionen nos próximos meses. Se a tensión internacional se mantén e os prezos seguen a alza, o máis probable é que o BCE opte por manter os tipos altos durante máis tempo ou mesmo endurecer a súa política monetaria. Se están en Turquía 102 militares españoles despregados en Irak. Quedan por saír outros 200. Margarita Robles agarda que o poidan facer nas próximas horas. Y esperamos que en las próximas horas o en esta madrugada pueda ser cuando se encuentre la ventana de oportunidad, porque no es fácil. Hay un fuego cruzado. Ayer, como digo, una de las salidas se tuvo que frustrar porque bueno, el cruce de misiles era grande y tuvieron que bunkerizarse. Pero bueno, saben que los militares están perfectamente preparados. Robles felicitou por videoconferencia os 155 homes e 31 mulleres a bordo da fragata Cristóbal Colón con base en Ferrol, que acompaña os portaavións francés Charles de Gaulle en misión defensiva en Chipre. Os militares mandaban esta mañá unha mensaxe ás familias. Un abrazo muy fuerte a nuestras familias porque sentimos muy cercano su apoyo ahora mismo que estamos proporcionando defensa al territorio europeo. Conta atrás en Extremadura para que o Partido Popular e Vox cheguen a un acordo de investidura. A data límite é o 4 de maio. As dúas formacións confían en acadar un pacto. O pacto vai chegar, pero aínda non ten data. O reloxo corre para Extremadura, pero tamén para o resto dos territorios. Lo que mandan las urnas es, oiga, queremos un gobierno del PP apoyado por Vox. Y este es el contexto en el que debemos de entendernos. María Guardiola avanza que o acordo está máis preto que nunca e os de Abascal moderan o ton despois de non acadar os resultados agardados en Castela e León. Nuestra voluntad es sacar adelante un acuerdo de gobierno estable y duradero. Precisamente esa é unha exixencia dos populares. Pactos de 4 anos despois do acordo en Extremadura, que se prevé inminente negociarase no resto dos territorios. Nosotros estamos en una estrategia de negociar de forma muy responsable, de forma muy seria, en cada una de las regiones en las que tenemos opciones de formar un gobierno. O partido de Abascal xa busca perfis para diferentes consellerías en Extremadura e negocia co PP en Aragón e Castela e León. Yo le propongo a desfeita electoral en Castela e León, precisamente en Aragón, pero tamén en Extremadura, leva os partidos que están á esquerda do PSOE a un achegamento. Gabriel Rufián, que se postula como cabeza do pacto, organizou un acto con Irene Montero, exministra de Podemos. Celebrarase o 9 de abril en Barcelona. A decisión de Podemos de achegarse a Rufián supón un xiro, porque ata agora defendían un espazo propio, distanciado do que representan Izquierda Unida e Sumar. De feito, rexeitaron compartir espazo co voceiro de Esquerra no mes de febreiro. A próxima cita electoral será en Andalucía, previsiblemente en xuño, a primeiros de xuño. María Jesús Montero compatibiliza a candidatura do PSOE nestes comicios coa vicepresidencia do Goberno e hoxe anunciou que reformarán a lei para que o accidente de Adamuz sexa considerado sinistro laboral. Aprobaremos una modificación legal para que el accidente de Adamuz tenga la misma consideración que un accidente laboral. Esto implica prestaciones más elevadas para los heridos, pensiones de incapacidad permanente, viudedad y orfandad también mayores.
Na segunda semana de folga dos médicos aumenta a tensión entre os facultativos e o Ministerio de Sanidade. En varias cidades do país hoxe continúan os paros para protestar contra o Estatuto Marco Sanitario aprobado polo Goberno. Segundo a Consellería de Sanidade, esta semana a folga obrigou a suspender máis de 17.000 consultas en hospitais e atención primaria e máis de 400 cirurxías. Os pacientes galegos xa poden descargar a nova tarxeta sanitaria virtual que van poder usar en todos os centros de saúde e en todas as farmacias do territorio español. Ata o de agora, Sabela, só estaba operativa esta tarxeta en Galicia. Ata agora era obrigatorio presentar a tarxeta sanitaria física, digamos, a de soporte de plástico para acceder a calquera hospital, calquera centro sanitario, tamén calquera farmacia de calquera localidade de España, de fora de Galicia. Non valía coa tarxeta virtual que podíamos ter descargado no teléfono móvil, pero agora sí, hai unha nova tarxeta virtual que inclúe ademais un código QR co que en calquera hospital, calquera farmacia ou calquera centro de saúde de calquera localidade de España van poder ter acceso ao noso historial médico e van ter tamén acceso a posible prescripción médica ou receitas que podamos ter aí engadidas. Xa se pode descargar a través da app do Sergas. Se temos actualmente a tarxeta sanitaria virtual, vai nos pedir que a borremos para poder descargar a nova, que xa se pode utilizar. É unha tarxeta máis que se incorpora ao teléfono que te podes despreocupar totalmente das tarxetas físicas. Tamén cando viaxas fora de Galicia. E é que esta nova tarxeta sanitaria virtual podese utilizar en todos os centros de saúde e todas as farmacias do territorio español grazas á implementación dun código QR. Pues la verdad que todavía más cómodo, entonces, sobre todo cuando te andas moviendo, que al final siempre hay mucha movilidad. A nova versión xa está disponible na aplicación Sergas Móvil. Dende que empezou a funcionar a tarxeta habitual foron moitos os usuarios que preferiron este sistema que ademais é de balde. A mí me resulta más cómoda porque como vamos con el móvil ahora siempre enganchados, pues ya es pasarla y listo. E incluso para el peque y tal, ya tengo las dos metidas juntas, entonces así no tengo que andar cargando con varias. Menos bulto no bolsillo, menos peso. E máis comodidade tamén para os farmacéuticos. A maioría delas non funcionaban porque había que teclealas a man. Entonces, pois bueno, isto é un avance. E que máis que menos estiraba a tarxeta de plástico ata que rompía, sobre todo dende que se empezou a cobrar pola renovación. Cheguei a ter a tarxeta antigua, levantárselle o plástico, ensuciarse, pola parte traseira fatal, a veces non funcionaba. Cando hubo oportunidade de cargarla no teléfono foi o que fixe. Moito máis cómodo e práctico. Con todo, hai quen prefire seguir usando a tarxeta sanitaria física. No me interesa la virtual porque no me da seguridad de tenerla, o sea, de buscarla y tal, y no la sé buscar tampoco. No Reino Unido declararon a emerxencia nacional polo gromo de menixite B que afecta sobre todo universitarios e que se estendeu con moitísima rapidez. Hai máis de 10 anos que os británicos non se vacinan contra esta doenza de forma rutineira, ao contrario que en Galicia onde temos o calendario máis completo fronte á menixite. De momento son 20 os contaxios e 2 as persoas que faleceron, todos eles universitarios que frecuentaban un mesmo local de ocio no condado de Kent. A principal preocupación céntrase en evitar a propagación. Para freala, as autoridades sanitarias procederon ao suministro de antibiótico a ao menos 2.500 persoas. A transmisión, ao ser de natureza bacteriana, é de propagación rápida a través de contactos, fluidos, incluso da convivencia, algo do máis común na vida universitaria. O que pasa que é unha enfermidade tamén impredecible que de cando en cando, incluso cando tes un bo calendario vacinal, podes ter abrochos como é que está a acontecer, porque unha variante dentro desa mesma familia de bacterias pois pode ser especialmente transmisible. Cefalea intensa, afectación no pel, manchas ou hematomas pequenos son os síntomas primeiros dunha menixite. O problema é que na fase inicial é máis difícil de detectar. Non hai ningunha razón neste momento pois para preocuparse, isto é unha cousa que está a ocorrer no Reino Unido, e se todo vai ben coas medidas que as autoridades sanitarias tomaron, pois quedará niso nun abrocho autolimitado que xa fixo daño suficiente. Non debemos esquecer que nunca se está o suficientemente preparado, sostén Martirón. O Reino Unido é o segundo tras Galicia con mellor calendario de vacinación para protexer contra o meningococo. O problema con este gromo é que os estudantes afectados non recibiron a vacina por cuestión de idade.
En Cuba segue a escaseza de auga, alimentos e medicamentos. Non se recolle o lixo e iso provoca o brote de enfermidades que o sistema de saúde non é quen de asumir. Mentres, medra a presión ademais sobre a illa. Costa Rica pecha a súa embaixada na Habana en protesta pola vulneración dos dereitos humanos na illa. Rosa Conde. A decisión de Costa Rica de pechar a súa embaixada na Habana evidencia o crecente illamento do réxime cubano nun contexto marcado polo deterioro dos dereitos humanos e a falta de avances políticos na illa. Mentres, Estados Unidos mantén a presión e insiste en que unha eventual saída de Díaz-Canel podería abrir a porta a unha transición. No medio desta crise, Miami consolídase como epicentro do exilio. Neste condado viven case 1 millón de cubanos, unha das maiores comunidades fora do país. Dende aquí seguen de preto unha crise histórica, converténdose, ademais, nun dos principais focos de presión contra o réxime. Atentos a cada movimento que poida marcar un cambio no futuro de Cuba. Hoxe remata o xuízo contra a parella que mantivo pechados durante case 4 anos os seus 3 fillos nunha casa das aforas de Oviedo. A defensa pide a absolución. Di que non houbo detención ilegal, senón illamento voluntario por parte duns pais que estiveron enfermos de coronavirus e que tiñan medo a recaer. Por iso decidiron autoconfinarse e educar os fillos na casa. A Fiscalía e a acusación particular que exerce o goberno asturiano piden 25 anos e 4 meses de prisión. Aquí en Galicia os veciños de Rodeiro están consternados pola morte dunha muller maior atropelada. Levouna por diante un coche moi pretiño da súa casa nunha estrada pola que ela andaba a miúdo. Un atropelo mortal nunha estrada en boas condicións e a plena luz do día. Os veciños de Rodeiro non se explican o que puido pasar e apuntan hipóteses diversas. Aí tuvo que ser solo, porque colleronse de frente e non viu porque ni frenou siquiera. Claro, e a máis vese a carretera, vese ben. No lugar mesmo en que un turismo levou por diante unha veciña de 89 anos deste lugar de Vence, non hai beirarrúa. Non sei se a muller cruzou, se estaba parada no arcén, se como foi. A muller é unha familia querida aquí no pueblo, eso sí, pero, claro, a mala suerte cebouse con ela, que lle vamos facer? E tamén hai quen se queixa de que os coches non respectan o límite de velocidade de 30 km por hora. E según bajaba, un par de ellos que vi bajar venían a máis de 30, por supuesto. A noite foi longa aquí. Os servizos de emerxencias que acudiron ao sinistro só puideron certificalo o deceso da muller. O condutor do turismo deu negativo no control de alcolemia e a Garda Civil está a cargo de investigación. E a Garda Civil interviu máis de 300 botellas de bebidas alcohólicas con irregularidades no seu precinto. Estaban nunha distribuidora deste concello pontevedrés e nelas había de todo. Whisky, xenebra, ron, vodka, tequila e outros licores máis nosos como o licor café ou a aguardente. Todas as botellas quedaron precintadas e intervidas nese establecemento. As multas por isto comezan nos 1.200 euros. En Lugo, a policía ten aberta unha investigación por esa liorta brutal que houbo entre dúas familias e que acabou con ferido de bala. Produciuse en plena rúa á vista de varios transeúntes. E aínda hoxe hai pegadas visibles, Demetrio, da violencia que chegou a alcanzar esa pelexa. Sí, a verdade é que onte esta rúa, de por sí sempre tranquila, cunha convivencia normal, viuse alterada por esa liorta multitudinaria entre membros de dúas familias. E os afectos, como decías agora mesmo, son visibles e podense ver e presenciar agora mesmo neste mesmo portal, neste número 32, porque foi aquí onde se concentrou o núcleo desa liorta, como dicíamos. De aquí, do interior deste portal, saíron os disparos que feriron a un dos membros dos participantes nesta liorta. Lembremos que se producía onte contra o mediodía, que agora mesmo a policía está captura a esa persoa, o presunto autor dese disparo, que un dos membros dunha das familias resultou
Foi trasladado inmediatamente nun coche particular ata o hospital de Lugo, onde foi intervido e onde xa parece ser que continúa ingresado, pero fora de todo perigo. E agora a policía continúa con esas investigacións por cada arco paradoiro desta persoa que xa estaría identificada e proceder á súa detención. E agora mesmo, como decíamos, esta rúa hoxe intenta recuperar a súa normalidade, a súa tranquilidade que de sí xa é o habitual. Un asunto amoroso semella estar detrás do enfrontamento entre dous clans de etnia xitana que manteñen rivalidade de vello. Levaban xa días intercambiando ameazas a través de redes sociais ata que uns decidiron presentarse ante a casa dun dos outros. E aí comenzou a lea. O presunto agresor baixou a rúa cunha arma na man e efectuou un disparo que feriu a un dos homes que o increpaba. Saiu fuxindo inmediatamente do lugar, pero a tensión foi subindo de ton. Con berros e armados con paus destrozaron un vehículo estacionado na rúa a pesar da presencia de axentes. O ferido foi trasladado a Ula polos seus familiares, onde permanece ingresado tras unha intervención cirúrxica para extraer a bala. O seu estado non reviste gravidade. Os veciños que presenciaron a lea non quixeron falar, outros moitos nin se enteraron ou non quixeron enterarse. É que a min eses altercados a mí non me vai, eu pasei por onde menos os estorbada para a casa ela. Nese momento tiña xente aquí, eu atendín a xente miña aquí e non tampouco vinos por aí, que eu tampouco nin salín fora nin me preocupei. O presunto agresor ten antecedentes. Os veciños do seu edificio comentaron á Televisión de Galicia que os ten ameazados e atemorizados. Pois non é a primeira vez que un enfrontamento acaba a tiros, a navalladas ou a golpes en plena rúa en Galicia. Aínda temos na memoria outras pelexas que armas na man resultaron ou puideron resultar fatais. 5 disparos ao aire e cunde o pánico. Esta liorta multitudinaria nunha pedida de man en Ribeira o pasado xullo foi o incidente máis grave do último ano. Deixou unha vítima mortal, un home que morreu atropelado na lea, varias persoas feridas e 15 detidas. Se la estaba clavando. Máis habituais que as armas de fogo son as ameazas e lesións con armas brancas. Acoiteladas e a plena luz do día, fora esta lea entre dous grupos de mozos en Pontevedra. Deixara 3 feridos. O máis alá das navallas foi este home nunha enleada en Ferrol. Fixérase tristemente famoso por ameazar outro home cunha motoserra acesa na man. Porque nestes tempos as leas na rúa grábanse e pasan moitas veces á posteridade circulando nas redes sociais, como a este desencontro en Ourense. Ou este corpo a corpo por unha praza de aparcamento en Santiago. En 2025 rexistráronse en Galicia 1.390 delitos de lesións e refregas tumultuarias. Foron casi un 15% máis que o ano anterior, e iso que son, segundo a policía, incidentes infradenunciados. O gas da risa é unha droga que se está poñendo moi de moda entre os máis novos. Hai unha seria advertencia entre a clase médica. Pode provocar parálise e deixar en cadeira de rodas a quen a consoma. O coñecido como gas da risa está cada vez máis presente en festas e locais de ocio, tanto que o informe sobre drogodependencia do 2025 sitúa como a droga máis consumida entre a mocidade. Es la más consumida probablemente porque tiene un efecto euforizante importante de corta duración, porque es fácil de obtener, es una droga que tú la compras por algún aplicativo y te llega a casa, es barata y tienes además una percepción que el consumo no produce ningún daño. Pero en realidade os expertos alertan de que os danos que producen na saúde pode deixar secuelas neurolóxicas irreversibles, sobre todo entre a xente nova. Nos llama la atención porque son 6 pacientes jóvenes, que algunos de ellos incluso que no alcanzan los 21 años, en la edad que a nosotros nos preocupa por todo el desarrollo a nivel cerebral, que han tenido alguna patología bastante importante, con repercusiones importantes a nivel de movilidad, sobre todo de las 4 extremidades, en el caso más extremo que tenemos, a nivel de sensibilidad, a nivel de la marcha. Hay secuelas irreversibles y las personas que la consumen pueden acabar sin poder caminar, en una silla de ruedas o con una discapacidad importante, con todo lo que implica a nivel personal, familiar, social y sanitario.
O consumo continuado do óxido nitroso empregado como anestésico non é unha sustancia inocua, pero nos últimos anos popularizouse entre a mocidade polo seu rápido efecto de euforia, benestar e de risa. Quiero que me acompañen a poner Botox o toxina botulínica en mi carita. Acompáñenme a hacerme los labios sola. É un xesto que vemos moito nas redes sociais, persoas que mostran como se inxectan a si mesmas produtos de medicina estética que en realidade só deben usar os profesionais. Utilizalos sen supervisión ten riscos para a saúde. Son cosméticos para facer pilíns e encher engurras que conteñen sustancias químicas en elevadas concentracións, produtos perigosos e non se saben aplicar adecuadamente e que con todo están ao alcance de calquera a través da rede. Es una auténtica aberración y un peligro para la salud. Igual se pode dicir máis alto, pero seguro que non máis claro. Tú te pinchas ácido hialurónico en el entrecejo, que puede parecer una tontería, puedes obstruir la arteria ocular y te puedes quedar ciego. Estamos hablando de cosas tan importantes como eso. O tengo el labio, me voy a poner un poquito en el labio. Hay arterias importantes o en el mentón que podemos producir necrosis y muerte del tejido. Es decir, estamos hablando de secuelas para el resto de nuestra vida e incluso que nos puede afectar a la salud. É por iso que dende a OCU lanzan un chamamento á sensatez e piden a intervención da Axencia Española de Medicamentos para que investigue as plataformas que venden este tipo de produtos sen supervisión profesional e sen ningún tipo de garantía nin trazabilidade. Esta venta directa al público, que además viene adobada pues, con unos deficientes etiquetados en cuanto al número de lote, ingredientes, instrucciones de uso, además nos ha llevado a denunciar la situación ante la Agencia Española de Medicamentos y Productos Sanitarios, pidiendo una mayor supervisión y control de estas plataformas para garantizar que estos productos cuyo uso sin esa supervisión profesional pueden causar daños permanentes para los consumidores, pues no lleguen a los mismos de esta manera. Primeiro día do Pai, sí. Sí, a verdade é que estamos super contentos, bueno, con ganas de disfrutalo. ¿Verdad que sí? Disfruto mucho de la paternidad. Estamos disfrutando de ellos, no trabajamos, entonces contentos. Este día fue un regalo también para nosotros. Saben, desfrutar do tempo cos seus fillos é para moitos pais o mellor agasallo que poden recibir neste día de San Xosé. Para os fillos é unha boa ocasión para dedicarlles aos pais esas mensaxes de agarimo que ás veces custa un pouco expresar. Iria, ti sabes que día hoxe? Sí. Contame. O día do pai. E ti como o celebras? Regalando regalos, comendo cousas ricas. A carta pon que estou moi agradecida de que sexa o meu pai e que moitas felicidades por ese día tan especial. El regalo que uno puede hacerle más grande a un niño, yo creo que es el tiempo que le pueda dedicar. A verdade é que é un día bastante significativo para a nosa familia, entón o celebramos bastante ao grande. Le quiero mucho y que gracias por siempre ayudarme a entrenar y todo. Ya, se me sale la lágrima. Bueno, no, gracias a ustedes, chicos, gracias. Pasarla bien, feliz día. Pois xusto neste día asistimos ao nacemento dun novo San Xosé e ademais nun barrio onde é o patrón, en Campolongo, Pontevedra. Os canteiros da Escola de Poio fixeron unha estatua de 5 metros que está sendo a admiración de todos os veciños. Non todos os días, e menos o propio día de San Xosé, inaugúrase unha nova imaxe do Santo Cufillo, unha estatua en relevo de 5 metros que se encargaron de facer os canteiros da Escola de Poio para a parroquia de Campolongo, expectación que causa entre a veciñanza do barrio cando deposita flores e admira o artístico patrón. É a representación de un traballador feita por traballadores, por os alumnos da Escola de Canteiros. Entón, eso lle añade un valor maior aínda, non? É un home mozo, nunha edade, forte, que está sostendo o neno Deus nos brazos, o neno ten a bola do mundo, o orbe, ca cruz, que o señala como tal, non? Eso se ten a planta que lle caracteriza, que é o lirio, a azucena. Parece que estaba así un poco sola y por lo menos con el San José aquí pues destaca un poco.
A nova imaxe de San Xosé está creada por alumnos e profesores da escola, unha obra de gran formato concebida especificamente para esta igrexa e que quede como referente do barrio. O párroco quere que sexa un día grande de participación e devoción. Yo creo que transmite como mucho ese amor fraternal que podemos tener por cualquier, no solamente por un hijo, sino también por cualquier familiar. A parroquia segue avanzando nos seus proxectos de igrexas sen barreiras, abrir o templo para todos os fiéis. Por hoxe, o sol queda co novo rostro de San Xosé. Unha bola de lume impresionante atravesou esta noite o ceo do sur da península. É o primeiro que captan este ano as cámaras do Observatorio Astronómico de Almería. Pasou a máis de 100.000 km por hora, apenas 40 km de distancia sobre a terra dende Albacete ata Almería. Os bólidos son fragmentos de asteroides ou de cometas que se quentan ao entrar na atmosfera terrestre. E en contraste co tempo que temos aquí en Galicia, nas Canarias sofren as consecuencias dunha borrasca que deixa un cento de incidencias, case todas en Tenerife. A neve cobre as cañadas do Teide, esta noite a temperatura baixaba ali ata os 5 graus baixo cero. Suspendéronse as clases presenciais en case todo o arquipélago e recoméndase teletraballar para evitar desplazamentos. No sur de Gran Canaria, un muro de contención veuse abaixo sen causar danos persoais e na Palma houbo que realoxar 200 turistas porque lles cancelaron os voos. Como ven, son as consecuencias da 19ª borrasca de grande impacto da temporada que lle afecta ás Canarias. Aquí, pola contra, temos nesta derradeira tarde do inverno un ambiente primaveral. É certo que nas próximas horas irán entrando nubes polo sur de Pontevedra, tamén Ourense, risco de algún chubasco esporádico, nada pouca cousa, no resto moito sol, algunha nube alta, circulación do nordés, ollo coas brétemas tamén na zona da Mariña e, sobre todo, temperaturas ben xeitosas. Desta hora xa chegamos aos 25 graus, por exemplo, en Pontevedra, tamén Ourense. Fíxense os valores máximos previstos para as cidades galegas que son claramente superiores aos que tivemos ante. Como sempre, despois dos deportes, volvemos con toda a información. A ver se atopan o animal de verdade entre todos estes peluches. Aí está, é unha sarigüeya que se coou nos estantes da tenda de recordos dun aeroporto australiano. O pequeno marsupial causou sensación, xa circula polas redes sociais de todo o mundo. A estas horas, pais e fillos comparten mesa, confidencias, complicidades tras unha mañá de paseos e agasallos nos que tentaron sorprender. Nisto, como en case todo, canto cambiou o conto dos hórreos feitos con mondadentes e o perfume con aroma século XX, os packs de experiencias, viaxes ou comidas especiais en restaurantes. Parabéns a todos os pais, gocen desta última tarde do inverno. Ata mañá. Find a girl, settle down.